2011 o goberno municipal, sen decirlo absolutamente a ninguén, comezou un proceso de actualización catastral que ten, a día de hoxe, as súas máis nefastas consecuencias. A oposición só foi consciente da magnitude do problema cando comezaron a chegar as cartas a casa. Foi nese momento cando comezamos a exixir responsabilidades e a comezar a informar a poboación, realizando unha labor de pedagogía a respecto do catastrazo que o goberno municipal se negaba a realizar. Toda a resposta que tivo o equipo de goberno do Partido Popular cara aos diversos grupos da oposición foi chamarnos mentirosos. Pero somos concelleiros e concelleiras, neste caso, do Bloque Nacionalista Galego, que nos debemos a todos e cada un dos votantes e das votantes do Bloque Nacionalista Galego en Cambre, a todos e cada un dos nosos veciños e veciñas. Por eso, continuaremos a explicar as consecuencias reais deste catastrazo. Chispam pum para baraba. Fora.